Boas rapaces e rapazas, hoxe teredes un novo tema no canal ás 9 da noite dedicado a todos eses MCs que traballan no underground, que sobre todo se dedican a escribir e a rimar simplemente porque lles mola, simplemente porque lles representa esta cultura e porque alguén o ten que facer e ten que contar esas historias que ninguén máis quere contar ás veces, vale? Eh, Comentarvos tamén de aquí en diante moitos sábados, non todos os sábados, pero moitos sábados tratarei de subir sobre as 9, como hoxe, temas que teño descartados, que teño escritos, que teño grabados, que teño que volver a regravar, algúns incluso a volver a producir, porque, bueno, estou nunha época na que me apetece bastante facer isto, e xa me chegara a etapa na que non me apeteza, entón prefiro deixar todo o posible subido e que podáis disfrutar, porque ao final esta música obviamente é para min, pero tamén é para vos, por eso a mí me gusta ver que hai likes, que hai suscriptores novos, que hai comentarios de xente que nunca estivo no canal e cousas así, me encanta porque ao final quere decir que a mensaxe que eu trato de enviar chega a outra xente na que eu non tiña pensado mellor que chegase. Eu vos agradezo sempre ese apoio, non necesito ese apoio para seguir facendo música, vou a seguir facendo música porque me sae dos huevos, vale? E porque é o que levo facendo dende que son moi pequeno e escribindo dende que teño 12 anos e non podo deixar de facelo. Intenteino e non fun capaz. Entón, vos agradezo moito se lle dades like, se o compartides, se comentades, se vos suscribides, sobre todo porque é un boost moral para min, pero vou a seguir estando aquí para quen queira e para quen non queira tamén, vale? Así que un saudiño e nos vemos esta noite no novo track MC.